Hola, boa tarde, dixéronme que era aquí a casa de Dona Visitación. Hola, que tal, sí, Hola, que tal? somos Son a- a filla. Somos da Televisión de Galicia. Ai, Dios mío, me da aquí Juan Fuentes. No. Tal, Juan Fuentes, que che vexo sempre, que tal? Hola, No, que pero- tal? Como estás? É que eu vexo que na televisión dades por sempre moitos bicos e eu dou tamén, que tal? Que tal, que tal? Ai, que ilusión, porque eu sempre quixen salir na televisión, Dios mío, e Sí. faime moita ilusión, ainda que sea na gallega, tanto tempo, porque é unha televisión tamén, Sí, non? sí. Ai, que Vostede tal? chamou porque a súa nai Visitación é a muller máis lonxeva de Galicia. Correcto, chanzo arriba. Ves como vos vexo? Vexo vos eu sempre, Sí, Paco Lodeiro, todo, Sí, todo, sí, sí. todo. luar, todo iso, sí. Tô guapa, tô guapa. Está guapísima. guapa, sí. Cantos anos ten súa nai? Terá 101, 100... Miña nai, 147. Sí, Pero como... 147, bueno, ainda ten 146, porque os 147 fainos pa semana. Pero nós decidimos xa celebrarlo hoxe porque estas edades nunca sabe un. Xa. E os de repente, eu que sei. Moita mesa, non? Sí, hombre, imagínate, porque claro, esta celebración, 147 anos, Canta familia somos, Claro, Dios mío. claro. Somos os fillos, que somos 17 fillos, Ajá. tuvo 17, eu son a máis nova. Ah, como se chama? Eu Puri. Puri. Despois veñen os netos, debe ter 96 netos aproximadamente. Carallo, por fillos, sí. Sí, despois bisnetos, 1364 bisnetos. Despois veñen os tataranetos. Sí. Tataranetos debe de andar a... Eu que sei, 1384 tataranetos. E despois están 10.394 tanxugueiras. Pero Claro, que, ven toda a Como familia. tan xugueiras, serán tataranetos. Por iso, tatanxugueiras, Ah, Nós chamámoslle así, Claro, claro, tanxugueiras de... bueno. Digo Y eu que eso. súa nai estará contenta de poder celebrar Miña nai está encantada, Dios mío, isto, bueno, eso sí, xa che dije eu tamén, cando estemos co café vai empezar ela, bueno, vou aproveitar este ano porque po ano xa non vou a estar, e así leva 74 anos, claro. Imagínate. Pues nada, imos entrar en directo. Imos entrar en directo, Sí, vale. compañeros, por favor, preparadevos. Vou na Sí. buscar. Sí, vai, no, perdón. No, que non. Vou buscar a vella. Que non. A min gústame descubrir a noticia cos telespectadores. Ah, vale. Porque gústame compartir ese momento de que a xente vexa na miña cara esa sorpresa, esa alegría. Ah, ¿Sí? vale, sí, Porque sí. ela impacta. Impacta, e desnuda máis, pero impacta moito. Sí. Que tampouco quero molestar, estará experta. Está desperta, home, a ver, ten 147 anos, non vai facer un sudoku, pero Bueno, claro. desperta está. Sí, Bueno, sí, pois imos entrar en directo. Sí. Vale. Vale. Hola, que tal? Que tal? Moi boas tardes, compañeiros de Hora Labrega, son Andrés Exclusiva e estamos aquí en Rodeiro porque imos falar ca muller máis lonxeva do mundo, que é a nai desta persoa de Puri. Miña nai, 147 anos, ben, miña nai, a muller máis bella do mundo. Sí. Como se conserva a súa nai? Non se chegue tanto, que tampouco... Miña nai está como para ir a unha guerra. Sí, de feito, ainda acaba de chegar fai 5 minutos porque foi xogar ao pádel. Pero E acaba, estáse duchando. Súa nai fai deporte. No, vai xogar ao pádel, deporte non dixo. Ah. Vai xogar ao pádel. Por favor. Contenos, cales son os segredos para... Un saludo para os primos da Argentina. Por favor, cales son os segredos para chegar ata esa idade? Os segredos son fáciles. Miña nai, por exemplo, sempre tomou un vaso de viño á comida. Claro, pero un vaso de viño. Un vaso. Miña nai, un vaso, a ver se pensas ti... Un vaso.
3 litros íbanlle pa dentro todos os días, máis ou menos. E non me diga nada, ela nunca vai ao médico. Ela, mamá, non sabe nin de que color son as batas dos médicos. Nunca foi, non teñen base de datos nos sergas de mamá. Entendes? Mamá nunca tomou unha pastilla na súa vida. Porros, sí. Pastillas, no. No. Leva algún tipo de alimentación especial? Come algo especial? Velutinas. Bueno. Ela alimentase a base de velutinas. E algo sobre o seu repouso, o seu descanso? Sí. Durmeu sempre en garaxe. Iso dice dos coches cando se venden. Eu tamén a vendo, Se alguén a compra, vendo tamén, non teño problema. Bueno. Pero dos coches, claro, pero... Sí, xa vou, compañeiros. Pasa que mamá tamén ten unha carrocería que has de vela, Bueno, pois imos descubrila a min e a nosa audiencia, toda Galicia. Por favor, vaya a buscar a súa nai. Vou buscar a mamá. Vaya, por favor. Vou buscar a bella. Queridos telespectadores, estamos a piques de ver algo inaudito. A señora máis lonxeva de Galicia que aínda supera a francesa Jeanne Colnet, que ten o récord de 122 anos, unha muller con 147. Eu aínda non a vin, así que, por favor, isto vai ser moi impactante. Que pase, dona Visitación! Aquí está, mamá, Verificación Rodríguez López, 147 años, aí atende. E ten a cabeciño toda, Pero como vai ter esta señora 147 anos? Bueno, a ver, xa lle dixen que ainda os fai pa semana. De momento ten 146. Que esta señora ten 147 anos non o cree ninguén. Compañeiros, devolvemos a conexión. Compañeiros, que tal? Vendo mel da casa. Señora, pódeme explicar que é isto, por Dios? Acábame de deixar quedar como a merda delante de toda Galicia. Mamá, por favor, vai pa a corte. Pero que mamá, home, por favor. A ver, eu só quería salir na televisión. Pois non se pode mentir para sair na televisión. Ai, no! Como se nota que non ves chiringuito de jugones? Cando poñen exclusiva, queren decir mentira cochina. E agora vanme mandar outra vez a conexión e non teño nada para dicir. Hai conexión outra vez. Claro. Tranquilo, chaval, tranquilo. Daqui non marchas sin unha reportaje. Vouche dar eu a ti a mellor reportaje de tu vida. Como non teño aí a señora máis bella de Galicia, aquí non teño nada para aproveitar. Tes. O jabalí. Entroulle o jabalí. Entroulle o jabalí. Entroume por todos lados. Estou casada cun jabalí. Entrou. Como que está casada cun... Casada con un jabalí. O jabalí empezou a vir á leira. Fomos collendo confianza pouco a pouco. Un día invitoume ao cine. Ele estaba divorciado, como estaba eu naquele momento, e unha cousa leva a outra, e ao final... Vale, non, isto sí que é pa hora la brega. Compañeiros, dádeme paso, por favor, dádeme paso. Que tal? Dádeme paso. Compañeiros de Hora... Que tal? Non Berre, que estamos na galega... Bueno, sí, Berre, claro. Sí. Compañeiros de Hora la Brega, temos aquí outra exclusiva con esta señora porque resulta que está casada cun xabarín. Efectivamente, estou casada cun jabalí. Fomos de luna de miel, acórdame ben aos Ancares. Fomos aos Ancares de menuda boda, acórdame tamén houve que poñer landras e millo. Pero ten unha cousa que é buenísima. Que é moi cocho na cama. E así estou. Sí. Pois... Está todo Galicia agardando por coñecer o seu home. Eu aínda non o vin, non sei se o quero ver, pero... Vou chamo o pulé. Sí, por favor. Cariño, ven que está aquí os da Calleja.
desde alá, que che din? No, sí, colla. Que? Hola! No, por favor, señora. Que? Este é o seu home, o Xabarín. Sí. Non, se me escoita, coño. Refineino moito, non se conoce de cando me entraba na leira, ahora refineino e... Señora, por favor, que este é un señor que veu de público Land Rover e lle pegou vostede unha cella falsa, home. No. Non tire que a ceja esa traía al da casa. No. E logo os cornos? Que? Os cornos. Os cornos tamén os traía da casa. Señora, vostede volveume mentir, home. Este señor non ten nada de Xabarín. Devolvemos a conexión. Volvemos a conexión. Vendo mel da casa. Señora, por favor. Dime. Vaya, por favor, vaya. Voulle intentar decir con educación. E cultura. Sí. É vostede unha filla... Perdón. Vaya a merda. Deixémolo aí. A ver, paseime, vale, paseime. Reconozco que me pasei. Pero tengo que perdonar, eu quería salir na calleja. Porque todas as miñas amigas saliron na calleja e eu ainda non salira. E facíame ilusión salir Pois, na señora, calleja. se quere sair na galega, cociñe e vaya con Fran Cañotas ao voltas co prato. Dios me libre de ir ali, cala a boca. Pois, Por favor, antes que me barra unha tormenta. Pois case... Pois case e vaya pa o casamos ou cante regular tirando a mal e vaya pa o lugar. Pero non pode facer isto, señora. Tes razón, non, si tes razón. No, teño razón, toma. Tala. Fastidioume vostede a miña carreira. Perdón. E marcho. Moi ben. Estou unha vergüenza. Momento. Momento de que? Querer a ver unha calabaza que teño xigante aí na horta. Teño unha calabaza aí na horta... Canto pesa? Eso é un vin de ver. Canto pesa? 30.000 toneladas. Compañeiros, seguides aí? Sí, dádame conexión. Vamos, pero non a puedo ver ata estar en antena. No te preocupes.